a primeira galega que acaba de recibir agora un Grammy Latino. Por favor. Sí, ao mellor álbum, ao mellor disco de música clásica, é unha pianista de aquí de Por el Santiago. amor de Dios. E chámase Isabel do Río. Navarro. Isabel Navarro. Isabel. ¿Cómo estás? ¿Qué tal? Boas. Boas noites, Isabel. Onde estás? Agora estou en Madrid, xa voltei das Vegas. Sí, sí. Felicidades, Sí, toda a semana pasada. parabéns. Moitas grazas, moitas grazas. Non sei, claro, tú ainda non chegaste a Galicia, pero vas flipar cando chegues aquí, porque está todo o mundo falando de ti, claro. Vexote en todos os sitios, claro, unha rapaza, unha pianista de Santiago, dixen ben, non? De Santiago, tú eres de Santiago. Santiago, iso, Sí, sí, picheleira. E recibir un Grammy Latino, mira que temos aquí a Mau e Ricky, que non teñen ningún. Gracias. Son fantásticos, ¿Cómo se siente? Porque con 11 nominaciones no me he ganado ninguna. Voy a ver si la número 14 es la vencida, ¿sabes? No, Dios mío. Oye, como estás? Como foi? Pero teño que dicir que sodes maravillosos, Sí, Escoito vos, son moi sodes bo, rapaz. fantásticos. Bella, Verdade que sí. Moi fan. Felicitaciones, ganadora. Como estás? Claro, non sei se foi sorpresa, se medio esperabas, se non... Pois sorpresa, xa a nominación foi un soño feito realidade e despois gañar, pois imagina. Foi unha sorpresa excepcional. A verdade é que moi feliz, aparte estaba toda a miña familia, estaban os meus pais, viñeron, a miña irmá, o meu sobriniño, o meu home, así que estaban todos ali conmigo e foi increíble, increíble, moi emocionante. Isabel, como é a túa carreira? Como empezas ti, como chegas hasta aí? Pois empezou en Santiago, empezou con 3 aniños, xa comecei a tocar con 3 anos, con 4 din o meu primeiro concerto, e dende entón, pois, tocando piano por todo o mundo, e comecei a estudar en Santiago, no conservatorio, despois fui a Madrid, e despois viví 10 anos en Nova York, estiven estudando e dando clases na universidade ali, New York University. Oye, creo que vas tocar en Santiago ahora dentro de pouquiño, o día 26, creo. Sí, sí, foi unha coincidencia maravillosa, porque claro, non estaba, isto cerrouse, pechouse hai moito tempo, e claro, nin estaba nominada, nin había gañado, e o primeiro concerto que fago despois de gañar, en a miña cidade, no Auditorio de Galicia, ademais, que é un sitio emblemático, no que pasei boa parte da miña infancia. Eu creo que polo Auditorio de Galicia, polos concertos que vin ali, que polo que sou pianista, así que non che podo dicir o feliz que estou de que sexa o meu primeiro concerto despois do Latin Grammy. Sí, sí. Oye, nós que facemos poucas cousas facemos ben, pero unha das que facemos ben é intentar ter sempre música en directo aquí no programa. Nos gustaría, si podes, polas datas, cando veñas aquí, que veñas, pases por aquí polo plató do Land Rover e disfrutar un pouco da túa música en directo, do teu piano. Sería un verdadeiro placer, claro que sí. Pois aquí te esperamos. Así que la vas a pasar muy bien. Mellor álbum de música clásica. Espectacular. Y ella se va a ir feliz como nosotros con este público maravilloso, te digo. Precioso. Isabel, bueno, tú ben sabes como... Eres moi nova, pero ben sabes como somos os galegos, de que somos así medio raros para nós mesmos. Pero eu creo que por sorte eso está cambiando moito porque... Mira, noto eu, imagínate ti cando veñas. A xente está moi alegre de que pasen cousas tan bonitas a xente nosa como che acaba de pasar a ti recibindo un dos premios máis grandes que se pode recibir na música. O sea que, gracias, porque é outra maneira de facer país. Non, a verdade é que parte deste premio, por suposto, está dedicado a miña cidade, está dedicado a Galicia. Unha das obras do disco, unha composición dunha compositora galega, de Carmen Rodríguez, é un alalá. O alalá das paseses verticais. Eu quería incluir Galicia neste disco que reúne a compositoras de todo o globo. Hai compositoras xaponesas, argentinas, mexicanas, nigerianas, jordanas, e, por suposto, unha compositora galega como é Carmen Rodríguez. E cun alalá, que eu quería que as nosas raíces estiveran presentes. Así que Galicia estivo moi presente, por suposto, nesa gala, e estou moi honrada, de verdade, de poder dedicarlle este disco, este premio. Que maravilla, Isabel. Moitas gracias. Vémonos ao Land Rover. Gracias, Isabel. Moitas gracias.